A Comisión de Festas de Callobre repartiu 65.000 euros grazas aos 62.739. De seguido tamén repasaremos os premiados na Gala do Deporte deste ano e falamos da desestimación da denuncia de Belén Cachafeiro a Verónica Pichel. O xornal semanal con Rubén Rosende. Boas tardes, comezamos o xornal semanal falando da Lotería de Nadal. Ningún premio dos grandes que é no Concello, pero sí que chegaron pequenos beliscos. A Comisión de Festas de Callobre repartiu máis de 65.000 euros cos 62.739, premiado con 100 euros o décimo. O 36.680, número que xoga cada ano o Recreo Cultural, repartiu 120 euros por décimo, e o 35.500, número que xogou o Concello, 20 euros por décimo. Neste reparto dos premios, puido participar o Banco do Mirador de Outeiro Grande, polo que pasaron moitos os seus décimos agardando ter boa sorte no sorteo. A Deputación de Pontevedra considera prioritaria a humanización de Pérez Biondi, unha obra para a que vai destinar 3 millóns de euros. Actuarase nun reito de 300 metros, reordenando o tráfico rodado de peonil. Nunha reunión con Luís López, Gonzalo Louzado solicitou que se enchen as beiras rúas e que se inclúa no proxecto a praza de que dá acceso ao Cei Pérez Biondi, que previsiblemente quedará sen vehículos. No Deportivo, este foi un gran ano para a Estrada. Entre victorias de clubes e a inauguración das pistas, hai que sumarlle a cita que tivemos o pasado luns, que foi a Gala do Deporte. Mario López e Arauia Albachere foron galardoados como os mellores deportistas do ano. En categoría base, os premios foron para Pablo López e para Paula Pena. En canto aos adestradores, Roberto Patiño recibiu o premio grazas ao ascenso conseguido á primeira división da Liga Galega de Xadrez. O Judo Club Base foi o mellor clube de base e o Tenis do Recreo Cultural o mellor equipo absoluto. O Rally Mix da Sidra impúxose como o mellor evento deportivo do ano e Edente recibiu o premio a Entidade de Apoio ao Deporte. O Estradense recibiu o premio a Trayectoria polo seu centenario. En canto ás mencións honoríficas, subiron ao escenario do principal Toño López, o Bea, José Simais e a Elic. En Forcarei, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia desestimou o recurso que interpuxo Belén Cachafeiro contra a sentenza do Xulgado do Contencioso Administrativo número 3 de Pontevedra. Nesa sentenza desestimábase a denuncia que Cachafeiro interpuxo contra a Verónica Pichel. Os feitos remontanse a outubro de 2023, cando non se puido convocar o pleno ordinario por mor dun erro informático que impedira firmar o decreto de convocatoria. Aínda que a alcaldesa se puxo en contacto con todos os membros da sesión plenaria para acordar unha nova data, non recibiu ningunha resposta. Finalmente, celebrouse nunha sesión extraordinaria en decembro. No mes de novembro de 2023, a popular Belén Cachafeiro interpuxo unha denuncia contra a socialista, sendo desestimada polos xulgados. Na cabalgata de Papá Noel puidamos ver un dragón. Agora o que imos ver é que hai na programación da vindeira semana, tanto na Estrada como en Forcarei. O luns teremos un dobre pase de Rudolf el Musical e un espectáculo de maxia. Na xornada de fin de ano teremos a San Silveira pola mañá e a San Silvestre á tarde. Xa en 2025, os xaos poderemos desfrutar da vendedora de fume na Salabanca e o venres dos fabulosos cleaners no principal, do torneo de Nadal do Estrada Futsal no Couto Ferreiro e de Carropés en Calvo Sotelo. O sábado será o turno do torneo de Nadal do EDM, do Pasarrúas da Galega de Bailables e do espectáculo Bubble. O domingo, ás 6 da tarde, será a cabalgata de Reis e á noite a festa de Reis da hostalería. En canto a Forcarei, ao pouco de comezar o ano, haberá festa en Sotelo de Montes. Os xoves teremos escape rooms en Forcarei e unha tarde de xogos e música na Praza da Igrexa. O venres teremos máis escape rooms en Forcarei, a hora máis sabor en Sotelo de Montes e a entrega do premio ao mellor escaparate do Concello. O sábado en Sotelo de Montes haberá unha tarde de xogos e música e a obra de teatro Palabras. O domingo será día de feira en Forcarei e serán as cabalgatas de Reis. Ás 5 da tarde será en Forcarei e ás 6:30 en Sotelo. No meteorolóxico,
2025 vai comezar con bo pé. Teremos días despexados con algunha nube polo medio. E iso sí, pola mañá vai facer fresco. Meus ben queridos estradenses, son eu. Así comeza a enigmática mensaxe que ten preparado o Xornal da Estrada para este fin de ano. Quen é quen ten esa mensaxe? Algúns apuntan a él, a Gonzalo Louzao, o alcalde da Estrada. Sinto dicir que non vai ser o caso, non é el. Pero se que lles vou dar unha pista. Quen ten esta mensaxe saiu neste ano en varios programas da Televisión de Galicia e tamén en xornais tanto galegos como nacionais. Agora sí, a súa identidade descubrirémola este luns a partir das 7 da tarde. E con isto rematamos o xornal semanal deste ano, o último xa. Vémonos o ano que entra. Que teñan un feliz 2025.